Benvidos a todos e a todas. Ela é Rosa, eu son Pablo. Isto é un concerto que desellamos que se chama Falando a Música, porque resulta que nos decatamos que a música e os instrumentos musicais son bons para falar de moitas cousas. Pódese falar con eles de matemáticas, por exemplo, coa música é pura matemática. Podemos falar da música como unha historia, ou sea, podemos contar historias coa música e, por lo tanto, podemos falar de historia coa música, de historia da música. E tamén é útil para falar de lingüística, curiosamente. E este concerto vai precisamente deso. Montamos este concerto para intentar transmitirlle aos nenos e ás nenas que é unha lingua, como se forma, e explicalo a través dos instrumentos musicais e dos seus nomes. Deste xeito, pois, un pouco, así podemos demostrar como a música podería ser unha forma de transmitir contidos, un xeito transversal, e en vez de estala pois quitando dos nosos sistemas educativos, pois quizás introducila un pouco máis como exemplo de moitas cousas. Bueno, falando a música, fala de lingüística, fala dos nomes, das linguas. As linguas humanas son sistemas de comunicación, son sistemas baseados na existencia de algo que chamamos palabras. Con esas palabras construímos frases, falamos de significados, falamos de emocións, falamos de accións, pero a base de todo son as palabras. As palabras son unha cousa moi curiosa, porque as palabras son símbolos, é dicir, son algo cuyo significado pactamos entre os que falamos a mesma lingua. A palabra muller para un inglés non significa nada, para un inglés é woman, e para un chinés é outra cousa distinta, é un significado pactado. Como? Unha pregunta moi interesante, como os humanos puderon chegar a ese pacto para construir toda unha lingua? Non falo xa da gramática e de todas as normas que entrelazan esas palabras, sino simplemente do feito sinxelo de construir unha palabra. Iso significa nada menos que ganar o simbolismo. O simbolismo é unha das cousas que máis nos diferencia aos humanos dos outros animais. O comprender que algo que non ten nada que ver coa cousa que pretendemos denominar, que dimos chamar o referente, algo que non ten nada que ver con ese referente, cunha muller, pasa a ser de pronto un son que emitimos. Iso ímolo explicar agora no concerto, usando instrumentos musicais. E tamén imos explicar que a música e a lingua, nunha das últimas teorías sobre a orixe de ambas, teñen moito que ver, porque se vos decatades, se a lingua lle quitades as palabras, o que queda é música. Porque nas linguas deste planeta é moi importante a entonación e o ritmo. Porque non é o mesmo decir hola, que decir hola. O significado cambia moito. A entonación cambia o significado das palabras. E non vos digo nada en linguas tonais, como por exemplo o chinés, onde pronunciar a mesma palabra nun tono máis baixo ou nun tono máis agudo muda completamente o seu significado. Pero o ritmo tamén cambia o significado. Non é o mesmo decir queres comer caldo que queres comer caldo. O significado cambia cando lle damos un ritmo diferente. Posto que a música e a lingua comparten ritmo e entonación, moitos científicos pensan que antes de que inventáramos o simbolismo, inventáramos as palabras, a música e a lingua eran un sistema único, unha musilingua, e que os humanos nos comunicábamos facendo vocalizacións e os contornos melódicos desas vocalizacións, pois os contornos melódicos desas vocalizacións xunto coas sons de determinadas consonantes, pois podían servirnos para comunicarnos. De pronto inventamos o simbolismo e incorporamos a esa musilingua as palabras, e entonces nese momento música e lingua diverxen. Convírtense en cousas que valen para comunicar, porque música e lingua comunican emocións,
e comunican significados. Pensade, por exemplo, no silbo gomero, que comunica cousas empregando o silbido, nos tambores africanos que comunican cousas cos seus ritmos. Pois a música especializouse, despois desa diverxencia, na comunicación emocional, e a lingua especializouse, as linguas especializáronse na comunicación de significados. E é moi interesante esa conexión tan brutal que hai entre música e lingua, e falaremos algo máis desa. O asunto de fondo é como inventamos as palabras. Unha palabra é un símbolo. Hai un camiño que vai desde o referente. Poñamos que o referente fose Rosa, que fose unha muller, que queremos denominala. Podíamola denominar con algo que teña unha relación directa con ela. Por exemplo, con isto. Isto é un icono. É un dibuixo de Rosa. É un dibuixo dunha muller. Garda unha relación absolutamente directa con ela. Igual que se quixéramos falar do lume, poderíamos pintar unha chama. É un icono que aparece en algúns sitios por aí pintado, podedes ver en algúns sinais. Outro avance é cando o que temos é isto, un índice. É dicir, garda unha relación causal co referente, con Rosa. Aquí na nosa cultura, as mulleres adoitan a levar as uñas longas. Polo tanto, esta man seguramente indica muller, inconscientemente. Respecto ao lume, un índice sería o fume. Se hai fume, hai lume. Pero o paso complicado realmente é pasar do índice, que garda unha relación causal co referente, a isto, a este son, muller. Muller. Como pasamos deste referente ao son muller? Pois os instrumentos musicais axúdannos moito a isto. Sabedes por qué? Porque moitísimos instrumentos musicais derivan a súa palabra, o vocábulo que os denomina, do seu propio son, da súa onomatopea. Por exemplo, temos aquí o referente, unha carraca. Anda, a palabra que o denomina é carraca. Mirade que son fai unha carraca. Fai carrac, carrac, carrac. Carai, se imitamos o son do instrumento coa boca, casi inmediatamente queda feito o símbolo. É dicir, nos instrumentos musicais, que ides ver que moitísimos deles están nomeados a partir da súa onomatopea, da imitación coa boca do son que fai o instrumento, o paso do referente ao símbolo sonoro, á palabra, é moi doado e moi intuitivo. Por iso, moitísimos instrumentos teñen un nome que representa o seu son. E por iso, as palabras que derivan de onomatopeas adoitan a estar entre as máis antiguas que teñen as linguas. Porque ese foi seguramente un dos primeiros xeitos en que os humanos conseguimos pactar símbolos. E seguramente é posible que a partir dese pacto que derivou de imitar sons de paxaros, sons de instrumentos musicais, sons da natureza, a partir dese pacto nos pudéramos decatar de que podemos pactar símbolos, de que podemos facer ese pacto entre nós e denominar cousas con sons que non teñen nada que ver con elas. Desto va este concerto. O que nos imos enseñar son moitos instrumentos musicais que os seus nomes pois son derivados de onomatopeas ou os seus nomes contan historias, porque despois, dentro da lingüística e empregando a música, tamén podemos falar de etimoloxía, da orixe das palabras, e das historias que nos contan as orixes dos nomes dos instrumentos musicais. Vamos a empezar entón así. Bueno, así con algunhas cousas. Unha cousa moi curiosa é cando os nenos comezan a aprender a falar. Os nenos non comezan a aprender a falar cando imitan as palabras que din os seus pais. Empezan a aprender a falar, e descubriu-no Kathleen Wermer, unha lingüista alemana, dentro da barriga. Porque dentro da barriga de mamá, durante 4 meses, os fetos escoitan. É o primeiro sentido que se desenvolve. E por que escoitan? Escoitan para imitar
a música, o acento da voz de mamá. Entón, cando nacen, os nenos galegos choran en galego, os alemáns choran en alemán, os ingleses choran en inglés, porque imitan o son da voz de mamá. E aí dentro desa barriga hai outros dous sons, un é o bum bum do corazón e outro é o x do sangue pasando pola placenta. E esos tres sons musicais acaban por reflectirse na música dos adultos. Entonces, en todas as culturas, as mulleres, a voz de mamá, son as principais cantoras, empregan para tocar, mirade, instrumentos que imitan o x do asubío placental, empregan tambores que fan tan tan para, como o corazón, para recrear ese ambiente da barriga. Neste caso, isto que teño aquí chámase un pandeiro ou un adufe. Pandeiro, curiosamente, podería vir de pan e de eiro. Eiro en galego é o sufixo que indica un oficio, o que fai. Panadeiro, o que fai pan. Pandeiro, o que fai pan. Pan, pan. Pero tamén ten outro nome moi curioso, que é adufe, aduf, duf, tuf, tuf, tuf. Ese é outro nome moi antigo do pandeiro. Bueno, vamos tocar coas ferreñas, que deriva o seu nome do material con que están feitas estes elementos sonoros. Pero as ferreñas non son máis que unha xóuxere. A xóuxere, a xóuxere. Tamén os axóuxeres derivan o seu nome dese son. Vamos a ver. Bueno, os pandeiros e as ferreñas, os axóuxeres, esos que lles damos aos nenos, para que se tranquilicen, porque escoitan o mismo que na barriga, ese x. O caso é que no folclore infantil, nos instrumentos musicais que construen os nenos e as nenas, temos un feito moi curioso, e é que todos os instrumentos musicais que aparecen nas excavacións do Paleolítico, dai 40, 30, 20.000 anos, resulta que foron construídos e tocados tamén polos nenos e as nenas de aquí, todos absolutamente. A Rosa e eu creemos que iso significa que estes nenos de aquí, desta terra, e os doutros moitas terras tamén, pois levan esos anos todos construindo esos instrumentos musicais. E ademais podría significar tamén que os nenos e as nenas son os primeiros que construíron instrumentos musicais. Os nenos e as nenas son moito máis creativos que os adultos, teñen moito máis tempo para xugar, para andar por aí, para moito tempo de lecer. Quizá foran eles os que construíron os primeiros instrumentos musicais, non vos parece? Bueno, entre esos instrumentos musicais que construían os nenos e as nenas, moitísimos deles son denominados coa súa onomatopea. Veredes, por exemplo, aquí teño un asubío, asubío. Os asubíos levan ese son sibilante, derivan ese nome do seu son. Pero aquí temos un asubío particular que se chama un mou, moucho. Tamén se chama unha cu, unha coruxa. Este tipo de asubío leva eses dous nomes. Temos tamén aquí un moi curioso que oímos a construir, ademais, para que vexades como se fai. Mirade. Isto construese
empregando estes materiais que tedes aquí. Unha noz, un pauciño e un cachiño, un cordel. Simplemente cortamos un cachiño de cordel, collemos aquí con este dedo, dámoslle un par de voltas, facemos un nó aquí, e unha vez que temos feito o nó, metemos esta taboiña, vedes aquí, entre os dous buratos. Entón, se imos xirando así a taboiña, o que acontece é que as dúas cordas van collendo tensión, de xeito que, unha vez que teñen bastante tensión, e se facemos así, este instrumento canta crr, crr, chámase unha carriza. Unha carriza é un paxariño que canta crr, crr, por iso o seu nome é carriza, carriza, como carraca, e é por iso este instrumentiño se chama unha carriza. Bueno, temos máis instrumentos destos que facían os nenos e as nenas que aparecen no Paleolítico. Por exemplo, os fungos. Mirade, os fungos chamanse así porque fan e un fungo é unha táboa, ou pode ser tamén feito coa tapa dun bote de melocotóns con dous buratiños e un cordel que o atravesa. Vedes? O caso é que os fungos son instrumentos xiratorios que aparecen nas escavacións do Paleolítico, son fáciles de manexar. Simplemente dáselles unha volta así. Vedes? E fan ese ruido. Temos outro instrumento xiratorio relacionado con este, que son as zoadeiras. As zoadeiras aparecen moito tamén nas escavacións do Paleolítico e conservándose entre os nenos de aquí. E veredes, vamos a tocar aquí dentro, ainda que é un pouco peligroso, xa vedes que Rosa pois lle escapa o asunto, cando facemos así. Bueno, unha zoadeira saca o seu nome de zoar. Temos tamén outros instrumentos que aparecen no Paleolítico, que son estos que teño aquí. Isto é un reque-reque, rec, aparecen feitos de oso, mirade. Fanse cunha cana, simplemente facendo os dentes. Os que quedan do Paleolítico están feitos de oso. Temos outros, por exemplo, as trécolas. As trécolas ou tarrañolas. As dúas levan no seu nome trr, mirade. En Galicia as trécolas ou tarrañolas fabricaban os nenos empregando pizarra, por exemplo, vedes? Pero tamén as parecen feitas de oso, como estas, ou tamén feitas de madeira, por suposto, que foi o material coa que con máis frecuencia se fixeron as tarrañolas. Bueno, estos son cousas que aparecen, algunhas delas, no Paleolítico e que derivan o seu nome da súa onomatopea. Pero hai un conxunto de instrumentos que derivan o seu nome do son pi. Son moitísimos instrumentos de vento que pitan, que fan pi. E aí temos un mogollón deles diferentes. Por exemplo, mirade, un pito dun cabreiro está feito co corno dunha cabra e faiselle un bisel aquí como dunha flauta, 3 buratiños facíanlle, e isto sona, pita, claro. Mirade. Pero hai máis instrumentos de pi, aparte do pito de cabreiro. Están os pitos de pastor. Os pastores construían os pitos usando sabugueiro ou usando unha cana, tamén botándolle aquí cera, como no caso do pito de pastor. Mirade, un feito de cana, por exemplo. Pi. Ou tamén se facían esos pitos empregando canas e facendo traveseiras, flautas traveseiras que en Galicia se denominan pínfanos ou pífaros,
Vedes como derivan o seu nome? A ver, ides ver, mirad. E hai outro instrumento moi bonito que na súa denominación tamén incluye o nome pi, que son os apitos dos capadores e dos afiadores. Vale, no caso dos capadores chamábanlle chifres, porque moitos destes instrumentos tamén se denominan con chi ou con xi. Por exemplo, os xipros, que se facían de codia de castiñeiro, os chifres dos capadores, estos que son, como vos digo, apitos de afiador. Bueno, se son, a xente de antes reconoceríao inmediatamente. E despois temos un instrumento que tamén deriva da raíz pi, que é moi interesante, porque se construe cunha palla, e chámase unha pipa de alcacén. Mirade, isto é unha palla, entonces vamos a cortar esta parte de aquí, que non a imos usar, e vamos cortar esta outra parte de aquí, que tampouco a imos usar, e esta outra fora tamén. Entonces quedámonos con esta palla, vedes? Entón, mirar, coa navalliña, os nenos e as nenas de antes facíanlle un cortiño así, vedes? Pode ser seca ou pode ser verde. Unha vez que a navalla se meteu un pouquiño dentro, vedes? O que se fai é coa puntiña xiralo, entonces levantas unha lingüeta. Bueno, neste caso a lingüeta rachou, isto hai que facelo con bastante calma, hai que facer varias, pero aquí temos unha que acabo de facer, vedes que a lingüeta está levantada e aquí non rachou. Entonces isto sona ao metelo na boca. Pois estas pipas de centeo, que tamén se chaman gaitas, despois falaremos da denominación gaita, pero estas, a denominación é moito máis antigua, ven de pi, da onomatopea. A estas pipas, os nenos e as nenas facéndolle dous cortiños así, vedes? Poñíanlle buratos, vedes? Entonces facíanlle corte, facíanlle un corte, facíanlle outro corte, así un en cada sentido, íbanos enchendo de buratiños, e con estes cortiños resulta que a pipa pode sonar, mirade. E isto é unha pipa de alcacén, unha pipa de palla, tamén, como vos digo, chamada gaita de alcacén ou gaita de palla. Bueno, estes son todos instrumentos denominados coa onomatopea pi. E temos, vamos falar agora doutra circunstancia que nos chamou moito a atención, que ven ao caso de que todos estes instrumentos que vos acabo de ensinar, que son de nenos e de nenas, a idea de que os nenos e as nenas foron os primeiros facedores de instrumentos musicais non foi así de casualidade, senón que un día estábamos aquí con Marcos Rodríguez Pantoja, ese home que era o home lobo, un neno que se perdeu entre os lobos e que foi admitido por unha manada de lobos en Serra Morena cando tiña 6 anos, nada menos, e que viviu cos lobos hasta os 19 anos. Marcos, que tuvemos aquí, estuvemos falando con el, sabía construir 3 ou 4 instrumentos musicais. E esos instrumentos musicais, Marcos decíanos, cando lle preguntamos, pero vostede como aprendeu a facer esos instrumentos se ninguén lle ensinou? Pois Marcos díxonos, es que yo aprendí todo jugando, porque ele é dali de Andalucía. Yo aprendí todo jugando, porque ele aprendeu a facer lume, a curtir peles, un pouco rememorou a historia da humanidade, aprendeu-no xogando. Daí ven a nosa idea desas palabras de Marcos de que os nenos seguramente construíron os primeiros instrumentos musicais xogando. Bueno, vamos falar así de cousas dos adultos. Un instrumento moi frecuente entre os adultos, entre as adultas e aquí entre as mulleres, son as pandeiras. Pandeiras tamén ven de pan e de eiro, o que fai pan. E pandeira ten o nome femenino, porque en galego os nomes en femenino significan que son cousas normalmente grandes. Mirad as pandeiras como sonan. E
As pandeiras, denomínanse pandeiras, pensamos nós, porque derivan de eiro e de pan, o que fai pan. Os filólogos, sin embargo, din que deriva do nome latino pando. Pando significa redondo. Esa ciencia que estudia a orixe das palabras chámase a etimoloxía. E despois falaremos dela. Nós pensamos, en todo caso, que pandeira e pandeiro deriva do que fai pan. E aquí temos un outro instrumento que se chama pandeireta, porque leva un diminutivo. Un instrumento que en realidade en Galicia foi denominado sempre pandereta, nunca en galego pandeireta. E iso contanos tamén unha historia. A pandeireta é un instrumento que chegou recentemente a Galicia, por iso non tuvo tempo nin siquiera de ser nomeado en galego. De feito, os galegos sostemos a pandeireta na man dereita. Vistes que as pandeiras, que son instrumentos moi antigos, se tocan así. Sin embargo, os galegos tocamos a pandeireta así. Sostémola coa man hábil. E sabedes por que é iso? Porque hai moito tempo, cando as mulleres se acompañaban de pandeiros e ferreñas, as ferreñas, que poden ser redondas ou poden ser como pandeiretas en pé, manéxanse coa man dereita. Entonces, cando viñeron as pandeiretas e sustituíron as ferreñas, puxéronse na man coa que se tocaban as ferreñas. De aí que os galegos, que herdamos a pandeireta hai moi pouquiño tempo, por iso non tuvemos tempo de denominala pandeireta, senón que as señoras sempre lle chaman pandereta, por iso os galegos sostemos a pandereta coa man dereita. Por iso a etimoloxía e a observación das palabras sempre nos conta historias. Vamos ver. Por unha vez que se cune 5.000 reais che veie. Família muito bem que pagar, bem que paguei. Família muito bem que pagar, bem que paguei. Por uma vez que se cune 5.000 reais che veie. A tua perna venía que no cantaba. A tua perna que me sacan el clavo. Bueno, así sonan as pandeiretas. Temos aquí outro instrumento de muller, porque as mulleres foron as que soportaron a maior parte da nosa música tradicional. Eran as que organizaban os seráns, que se facían 2 e 3 veces cada semana, e eran as que cantaban para que todo o mundo bailara. O 90 ou 95% da nosa música tradicional era feita por mulleres, porque os gaiteiros actuaban prácticamente os días das festas do patrón. E raramente iban a tocar a un serán ou a unha ruada. Bueno, aquí temos outro instrumento moi típico da muller, porque os tambores son femeninos. En este caso, isto non se chama un pandeiro. Cando se toca con baquetas, chamase un tambor. Tan tamén deriva o seu nome dunha onomatopeia. Entón, temos aquí outro instrumento musical, que é unha lata de pimentón, que lle pasa como as ferreñas, deriva o seu nome non dunha onomatopeia, senón do material con que foi feito. E este conxunto de tambor con lata foi moi coñecido no norte da provincia de Ourense e sona así.
lata e tambora. E vamos falar ahora de cousas, instrumentos musicais dos adultos, pero dos que facían os nenos tocaban os homes. Xa vos contamos antes que este instrumentiño que fixemos, que construímos a pipa de palla é moi interesante, porque era o primeiro instrumento que tocaban, que construían e tocaban os nenos que iban a tocar a gaita dos adultos. E é moi interesante observar como estes instrumentos tan primitivos se denominan pipa, e según vai pasando o tempo e os nenos van construindo instrumentos musicais que se aproximan máis á gaita de fol, á gaita dos adultos, tamén o nome do instrumento vai mudando, vale? Porque este instrumento, o seu nome máis común é pipa, pero tamén en algúns sitios se lle chama gaita. Sin embargo, a este outro instrumento, que era o que construían os nenos despois de facelo de palla, a este nunca se lle chama pipa de cana, sempre se lle chama gaita de cana. E facíano facéndolle uns buratiños, igual, levantando unha lingüeta cunha navalla. Despois que facían os nenos a estas gaitas de cana, poñíanlle unha vincha dun porco, e entón xa quedaba construída unha gaita de fol, unha gaita cunha bolsa. A palabra gaita é unha palabra moi escura. De feito, debátese moito sobre a súa etimoloxía, sobre a súa historia. Mirade, Joan Corominas, que foi un lingüista extraordinario, fixo un enorme dicionario etimolóxico da lingua castelá, decía que gaita proviña da palabra gótica, do gótico, dunha palabra do alemán antigo, gaitz, que significa cabra. Por qué? Porque aquí, como en moitos outros sitios, os foles das gaitas facíanse de cabra. Pero casi ningún organólogo, xente que estuda os instrumentos musicais, está de acordo con esa etimoloxía, por unha razón moi sinxela, porque hai un mogollón de instrumentos musicais que se chaman gaita e que non teñen fol, que non teñen nada que ver coas cabras. Bueno, vamos a falar da gaita. A gaita tamén, Menéndez Pidal, decía que o seu nome podía vir dunha palabra medieval que se chama aguaita. Aguaita significa o vixía das murallas, e esos vixías das murallas adoitaban a avisar das cousas que acontecían con instrumentos alongados que metían na boca, pois, por exemplo, cun corno, cunha trompeta, e moitos desos instrumentos musicais aínda hoxe se chaman gaitas. Menéndez Pidal decía que gaita derivaba de aguaita, simplemente. Bueno, a gaita de fol. A gaita de fol é un instrumento que, como xa vos digo, ten un fol, ten un punteiro. Sabedes por que se chama punteiro? Porque bota puntos. As notas, nalgún momento determinado, chamáronse puntos. E aquí, para facelo soar, os punteiros levan unha palleta. As palletas están feitas de cana, e en moitos sitios da Península Ibérica chámanse cañas, non se chaman palletas. E este nome de palleta que lle damos aquí en Galicia, no noroeste, ás lingüetas que fan soar os punteiros, indícanos que en algún momento as palletas foron feitas de palla, como nos ten contado algún gaiteiro. E isto, que é unha parte da etimoloxía da palleta, pois axúdanos a comprender a súa historia. A gaita ten un fol deriva da palabra folis, que significa algo parecido a útero, a barriga, en latín. Aquí temos un soplete de soplar, que é polo que se mete o aire dentro da gaita, e aquí temos un roncón ou orneón, que tamén ten un nome onomatopeico de rrrr. E dentro do roncón temos un pallón, que significa unha palla grande, un palletón, tamén se lle chama nalgúns lugares. Bueno, non imos a tocar a gaita, porque xa todos sabedes todas como sona, e imos a seguir falando así de cousas que teñen que ver coa etimoloxía, porque xa ao principio do concerto vos dixemos que a etimoloxía, a ciencia que estudia a orixe das palabras, axúdanos a contar historias sobre os instrumentos musicais. E aquí temos un instrumento musical moi bonito. Este está feito co corno dunha cabra, pero non se chama nada que teña que ver, non se denomina con nada que teña que ver con corno, sino que se denomina unha caramela. Caramelas que sonan así. A caramela deriva o seu nome do latín calamus, que o seu
á súa vez, deriva do indoeuropeo, dunha raíz indoeuropea, que é cólamos. E isto significa tallo ou significa cana. E hai outro instrumento aínda en Galicia e en moitas partes do mundo. Mirad, aquí teño un sudamericano, pero os nenos galegos construían estos caramillos. De cálamo, calamillo, caramillo, construían os nenos galegos igual que os se fan en Sudamérica. Pois unindo tubiños de cana, cun cordel construían estes caramillos. E é moi curioso, porque mirade, os romanos decían que as canas eran o elemento fundamental da civilización. Sabedes por qué? Porque valían para facer frechas e para dominar os bárbaros a través da guerra. Pero tamén valían para facer plumas para escribir. Entonces valían para escribir libros que eran os que culturizaban a xente. Pero ademais valían as canas tamén para facer instrumentos musicais que cultivaban a alma da xente. Por iso dicían os romanos que as canas eran un instrumento fundamental da civilización. Vamos a seguir con isto da etimoloxía. Temos tamén instrumentos que derivan o seu nome dunha raíz moi antiga que é cor. Cor é tamén indoeuropeo. Indoeuropeo é unha lingua que existiu hai 6, 7, 8.000 anos e que compartíamos todos desde a India hasta aquí e que despois foi derivando nos diversos idiomas que hai desde a India, no norte de África hasta aquí. Pois mirade, co corno temos aquí directamente o nome dun instrumento musical. Os cornos que empregaban as peixeiras ou as leiteiras para anunciar o oficio. Pero, resulta que, mirade, se ese corno é máis pequeno, os pastores, poñéndolle 3 buratiños e facendo co corno dunha cabra, construían unha corneta, un corno pequeno. Aínda hai outros instrumentos que levan un corno. E teño aquí un deles que é moi curioso. Mirade, isto que teño aquí é unha gaita que apareceu no Baixo Miño, aquí en Galicia, e é a única gaita de fol, a única gaita con fol, que ten un corno na punta, que se conservou nesta parte occidental de Europa. Porque estas gaitas son propias da parte este, de Hungría, de Polonia, de Yugoslavia, e incluso do norte de África, onde as gaitas son solamente así. Non teñen nunca a forma das nosas gaitas de fol con palletas e punteiros cónicos, non. Son cilíndricas e levan un corno na punta. Pero o curioso deste instrumento é o seu nome. Resulta que en Galicia calquer instrumento que fose alongado debería de chamarse con algo parecido a pipa ou algo parecido a gaita. E, sin embargo, este instrumento musical ten un nome moi raro. Chámase rosca. Rosca. Carai, cando escoitamos rosca, dixe, pero que nome máis raro? Rosca, como unha rosca de pan ou como a rosca dun parafuso. Que cousa máis extraña. Como pode ser? A rosca é unha gaita de pallón. Vedes, leva un pallón en vez dunha palleta. Bueno, pois resulta que falando con o noso amigo Juro Dufek, é un gaiteiro extraordinario da lá de Eslovaquia, díxonos que os corniños que levan na punta as súas gaitas chámanse rosok. Rosok. É parecidísimo a rosca. E preguntámoslle a Mario Aliniei, un lingüista super famoso, que se el pensaba que o nome de rosca podería estar relacionado con rosok ou con roslik, porque ali as roscas, ou os doces en forma de rosca, chamanlle roslik, igual que aquí lle chamamos roscas. E Mario Alinei díxonos que a él que lle parecía que era moi interesante, porque lle parecía que podería haber relación. Iso que quere dicir? Si rosok e rosca son palabras que derivan dun idioma indoeuropeo que ten 6 ou 7.000 anos de antigüedade, que quere dicir? Pois quere dicir que a rosca podería ter esa idade, que foi nomeada hai tanto tempo e que o seu nome resistiu hasta o día de hoxe invariablemente. E ademais é moi curioso, porque Alfonso de Cristelos, que foi quen nos deu esta rosca, decía que a rosca podía ser tocada directamente coa boca ou podía meterse nun fol. Ou seja, a rosca tamén nos conta a historia da gaita de fol, porque as gaitas de fol, antes de ser gaitas de fol, foron solo gaitas, e despois foron gaitas con fol. Pois a rosca son así, mirade.
Vedes como a etimoloxía axúdanos a entender a historia dos instrumentos musicais. E aquí temos outro moi curioso, que é unha gaita pero sin fol. É unha gaita de cana, como as que facían os nenos. Aquí tedes unha gaita de cana, vedes os dous tubiños aquí cos seus buratos, a lingüeta da gaita de cana están metidas aquí, dentro deste corniño, e leva un corno de adorno, outro instrumento de corno. Pero resulta que o nome deste instrumento é alboca. Alboca en árabe, albuk, significa o corno, porque é o que máis destaca deste instrumento musical, o corno. Isto poderíanos indicar que as albocas puderon vir coa xente que no século VII, VIII, viñeron do norte de África e viviron aquí durante séculos e séculos. Isto tócase así, veredes como sona. E temos aquí outro instrumento que deriva o seu nome doutra palabra árabe, neste caso rabab. Rabab significa corda, e este é un instrumento que se chama un rabel. E o rabel é un instrumento que se conservou no sur de Galicia, no norte de Zamora e en moitos outros sitios da península. O rabel é un instrumento que se construye facendo as cordas, retorcendo os pelos da cola dun cabalo, leva un arco tamén con pelos. Bueno, e o rabel, que provén desa palabra árabe, ao mellor trouxeron os árabes, ou non o trouxeron os árabes, simplemente trouxeron o seu nome, pois sona así. Ui, haberá que afinalo. Vaya. Arrimar a rima e me fume arrimando, e o potedo cura comiño caldo. E o potedo cura comiño caldo. Toca, rabeliño, toca, que te teño que romper. A la puerta de mi novia no has querido tocar bien. Ole, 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 yo te quise, ole, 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 te olvidé. Los dos tuvimos la culpa, tú primero, yo después. O son de la mala cara, o son de la mala mujer, o son de la mala cara, no sé qué cara llueve, no sé qué cara llueve, no sé qué cara llueve, o son de la mala cara, o son de la mala mujer. ¡Canta ahí! Bueno, e xa para rematar, vamos falar dun instrumento que ten varios nomes. Chámase trompa, chámase birimbao. Esos dous nomes veñen ao conto do ruido que fai. Porque veredes, o birimbao é un marquiño de metal que leva unha lingüeta no medio, que se lle damos co dedo, fai un son, ton, ton, ton. Pero se o poñemos diante da boca, birimbán, birimbán, tron, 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 tron.
fai ese ruido. Pero resulta que en Galicia, no norte, alá pola Fonsagrada, o César de Leitoego, un dos mellores trompeiros deste país, díxonos un día: a trompa, que como les chaman ali na Fonsagrada, a trompa ten outro nome, chámase a gaita do sapo. E carai, a gaita do sapo, pensamos nós, que nome tan curioso, porque gaita, bueno, por extensión, moitos dos instrumentos que se meten na boca para tocar, neste país chámanse gaitas. Podía ser unha gaita tamén, pero gaita do sapo. Por que do sapo? Se os sapos non fan ningún ruido que se pareza a isto, os sapos fan... asubían. Entón, gaita do sapo, por qué? Entón, empezamos a mirar que cousas había que se denominaran do sapo. E resulta que atopamos que a Amanita muscaria, unha seta alucinóxena, chamase en Galicia o pan do sapo. Tamén do sapo. Carai, e aí encontramos o porqué este instrumento se chama a gaita do sapo. Porque resulta que a Amanita muscaria chamase o pan do sapo porque era unha sustancia alucinóxena que se empregou desde Siberia hasta aquí, hasta Galicia, para intoxicar aos pacientes. Quen facía iso? Os meigos e as meigas. Intoxicaban aos seus pacientes cunha sustancia alucinóxena para que tuveran alucinacións e poder interpretar a través desas alucinacións que é o que había no inconsciente desas persoas para poder curalas de ansiedades, de nerviosismos. E por que do sapo? Por que a Amanita muscaria, un fungo alucinóxeno, está relacionada co sapo? Pois porque o sapo é tamén alucinóxeno, é outro dos compostos clásicos das poncións, das pocións, das meigas, un sapo. E ainda hai moitas culturas hoxe no Amazonas que lamben sapos para provocarse alucinacións. E por que isto se chama a gaita do sapo? Por que isto está relacionado coas alucinacións e coas meigas e os meigos? Pois moi fácil. Porque os chamáns de todo o planeta empregan instrumentos que fan trun, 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 para acompañar os seus doentes mentras están tendo as alucinacións. Neses rituais de sanación usan instrumentos ou ben como este, ou ben iguales que este feitos de bambú, ou empregan arcos musicais que teñen a mesma base, a mesma sonoridade que isto. Bueno, pois co son da gaita do sapo rematamos este concerto sobre lingüística e sobre música, usando os instrumentos musicais para explicar cuestións lingüísticas e esperamos que vos teña gustado. Thank you.